Provocación de boca con fame, isto. E a fame adormece ou reclama. Fronte á rutina, o rito da palabra tensa a pel do mundo. Que son o Conservatorio Profesional de Música de Vigo, o IES Coruso e o CRIA de Vigo, pois estar acompañados, aparte por profesorado, de alumnado que hai por aquí, ex profesores e ex iniciadores deste proxecto de 4 anos, como Manuela que anda por aí, pois é un placer tamén contar con representantes das asociacións veciñais de Coruso e San Miguel, que son a zona de influencia onde vamos colocando os panéis e que depois poderemos ir visitando. E sobre todo un placer ver como algo que empezou hai 4 anos dunha ocurrencia sin máis, pois como pouco a pouco vai tomando corpo e gracias a iso surden cousiñas como que acabamos de escoitar, cousiñas que poden parecer simples, que para nós encerran unha satisfacción persoal de ver como a partir da palabra, coa axuda da música vai tomando vida, non? E toma un corpo especial. Agradecemento especial á familia de Selas, aquí que está a súa nai Amparo, o seu irmán Lois e o seu fillo Darío. Primeiro, para o Conservatorio Profesional foi un luxazo poder compartir este proxecto tan bonito. Cando alá en setembro propuxeron o proxecto, era o prazo remata en 2 días, entonces era como, vale, sí, queremos, sí. E despois, pouco a pouco, pois fomos mergullándonos aquí neste proxecto que xa leva anos de experiencia, e este ano, claro que sí, Luisa Villalta foi o foco tamén no conservatorio, e a verdade é que ao principio parecía todo un pouco complicado, porque poñerlle música, crear música, que estamos con todos estes poemas musicados. Para min, xa vos digo, foi un proxecto emocionalmente potente. Para o alumnado que participou, creo que foi unha actividade super enriquecedora e, novamente, con Luisa Villalta xuntouse a música e a palabra. Bueno, eu só quería comentar un pouco o sentido deste proxecto. O barrio, a veciñanza, a comunidade, as familias, o que os rapaces e rapazas fan nos centros escolares do barrio, non? Entón, esa foi a idea principal, que ese traballo se reflexe de alguna maneira no día a día da veciñanza, cando pasea por aquí, cando contempla eses poemas, eses textos, e pode saber o que se fai nos nosos centros educativos, que é un traballo moitas veces calado, moitas veces oculto. A idea era de alguna maneira derrubar os muros das escolas, dos institutos, e dar a coñecer ese labor, que me parece que ás veces pode contribuir a enriquecer a vida do barrio. E sobre todo a estes 3 centros que comezaron con esta bonita iniciativa, pois como dixeron, coano das letras de Xerares, da miña nai, a verdade que moi contentos, xa non só por agradecer, sino tamén por recoñecer esa labor e porque perdurase e fose algo que, ainda que comezou ese ano, pois sigue o seu camiño, xa se fixo con máis autores e máis autoras, bueno, sempre é bonito ver que unha iniciativa, pois, que o ano ese tamén serviu non só para recordar a súa figura, senón para tamén pois sacar a rúa, sacar neste caso a praia, pois as labores do centro educativo, como ben decías, para que se saiba un poquinho todo o que se fai, todo o que traballan, así que nada, nos como sempre pois a mandar, se hai que estar, se hai que falar, pois falamos. Moitas gracias.
pintándolle esquinas os mares e os ceos. En cada recuncho atopaba dos erros. Eu só contaba con velo primeiro. Cantabas poemas, imaxes con letra. Paraba o tempo con cada conversa. Con cada sorriso tremían as pernas. Mentres asubiabas na miña xanela. E logo xa chegaches ti. Traías toda aquela luz. Pechei os ollos esta vez e mergullei. Cada que pinto xa non ten cancela. Vai ceibo de medos e de indiferenza. Os cerros dos anos arroupan as medras e nos ven asidos guardando as mareas. Tentei comezar cun cadro pequeno, pintándolle esquinas os mares e os ceos. En cada recuncho atopaba dos erros. Eu só contaba con velo primeiro e logo xa chegaches ti. Traías toda aquela luz. Pechei os ollos esta vez e mergullei. Agora somos eu e ti. Guardamos toda aquela luz. Pechei os ollos esta vez e mergullei.